Cun formato diferente ao de edicións anteriores, hoxe o destino Ría de Muros Noia presentouse en Fitur destacando a vinculación desta comarca co mar, a través da pesca e o marisqueo, como un valor seguro e sostible por natureza. Nun vídeo no que os protagonistas son os propios habitantes da contorna, vanse contando diferentes experiencias que exemplifican a relación que estes manteñen dende sempre co mar, un espazo privilexiado e con moitos encantos aínda por descubrir. É un destino de vivencias e sensacións. Pois por qué? Pola súa paisaxe, pola súa costa, pola súa ría ben conservada, pola sostenibilidade do territorio, entrar aos nosos bosques, subir aos nosos miradores, ver o noso patrimonio, os nosos cascos históricos e, sobre todo, as súas xentes. Este ano, na presentación da feira, contaron ademais con dous rostros coñecidos da zona, como son os influencers Rogelio Santos, de Portodosón, e María Maceiras, de Muros. Os dous encargáronse de poñer en valor as excelencias do xeodestino, como un lugar apetecible para visitar, con enormes potencialidades. Os médicos curan personas, os abogados defenden dereitos e os mariñeiros poñemos comida nos platos da xente. Pero esta roupa de aguas non significa solamente cartos ou quilos de peixe, sino que significan valores que aprendemos dos nosos pais, dos compañeiros mariñeiros dos que nos sentimos tan orgullosos da nosa terra, da Ría de Muros e Noia, como a sostenibilidade, que é devolver as especies que teñen ao mar, respetar as tallas mínimas, respetar as normas de pesca, traer os plásticos para a terra e que convirten a nosa ría, a nosa zona, como o resto de aguas de Galicia, como unhas das máis limpas do mundo, non só produtivas. E iso é algo que como non íbamos a contar aquí en Madrid, en Fitur, e contámolo, e ademais cheos de orgullo da nosa terra e do noso oficio de mariñeiros. Porque eu vexo que sempre se respetou o mar, e gracias ao cuidado que lle demos é un punto polo que hai que ir visitalo. Temos moi boas vistas, non está todo obrado, senón que podes ver mar con aguas claras, bonito, e despois porque ao final temos un produto maravilloso que hai que probar, e non é mesmo probalo fresco que congelado.